contamos con esta xornada de feminismo da compañeira Eva Solla. Para comezar, bueno, a dinámica das xornadas, como ben sabedes os que xa participaxedes en máis, e para os que non, a dinámica das xornadas será en clave de preguntas. Eu lle farei unhas cantas preguntas a Eva e despois abriremos unha quenda para que poidades preguntar o que teñades a ben. Neste sentido, para introducir un pouco o tema, decía Angela Davis, gran activista pola igualdade racial, sexual e económica, que o feminismo é esa idea radical de que as mulleres somos persoas. Sendo un movimento que promulga pola defensa da igualdade, parece increíble que suscite bastante rexeitamento ou bastantes discrepancias na defensa do feminismo en considerarse feminista. Escoitamos moitas veces frases como ni machismo ni feminismo, ou si un movimento pola loita da igualdade, por que non se chama igualitarismo, ou incluso tamén estamos empezando a escoitar por parte do presidente da Xunta que o feminismo non ten etiquetas, non? Neste sentido, fago a primeira pregunta, e é que por que a palabra feminismo, se defende un valor tan importante como a igualdade, suscita tanta polémica? Bueno, primeiro agradecervos a organización do acto e agradecer tamén a Loreto. E eu creo que, obviamente, como calquer movimento emancipador, porque o feminismo é un movimento emancipador, neste caso das mulleres, non, para rachar precisamente coa desigualdade, suscita rexeitamento de aqueles que o sosteñen, porque ninguén quere perder dentro dun sistema no que hai oprimidos e opresores, ninguén quere perder os seus privilexios e, polo tanto, obviamente, será rexeitamento. Efectivamente, tal e como decías, a toda agora fixeron unha loita, digamos, activa por desacreditar o feminismo, por trasladarnos que o que pedíamos non era deste século, insultándonos, chamándonos feminazis, ou trasladando, pois, digamos, as solicitudes do feminismo como algo totalmente contrario precisamente ao que é, o que trasladaba Loreto, non, que é a loita polos dereitos das mulleres e de igualdade cos homes. Sin embargo, o falábamos estes días, creo que a situación está mudando, seguramente porque eles tamén perciben que o feminismo ten máis aceptación social. O vimos no último pleno, no que precisamente Feijóo trasladaba que eles eran defensores do feminismo sin etiquetas, é dicir, que non era de esquerda nin era de dereita. E iso é porque as mulleres feministas, tamén os homes que nos acompañan, fomos gañando de alguma maneira a batalla pola introducción social do termo, non, e pola defensa de algo do feminismo como algo totalmente lexítimo e aceptable, e de alguna maneira eles tamén o saben e se dan conta. O capitalismo tamén é un sistema no que uns teñen privilexios e outros non, porque se basa precisamente na capacidade de producir bens a costa do traballo, da forza de traballo da clase traballadora, e, polo tanto, hai unha diferencia entre quenes tenen eses medios de produción, quenes se lucran do que se produce, e quenes non teñen os medios de produción e venden a súa forza. Nese sentido, é certo que o patriarcado é moito máis antigo que o propio capitalismo, que é da idade contemporánea, non? Pero sí que obviamente teñen relación. A aparición do capitalismo agudizou aínda máis a propia situación das mulleres, entre outras cousas porque en tanto en canto de alguna maneira acentuou a división sexual do propio traballo e, polo tanto, o que fixo foi afondar máis nas diferencias de acceso á economía, aos bens e aos servicios por parte das mulleres. Iso, obviamente, fai que o patriarcado sexa tamén capitalista, non? E se nutren un do outro, son, de alguma maneira, caras da mesma moeda, non? Aínda que o patriarcado sexa anterior, porque obviamente había patriarcado na sociedade feudal, había patriarcado anteriormente, de alguna maneira, dende a aparición do propio capitalismo per se como sistema económico, se ten acentuado todas esas diferencias e toda a discriminación cara a muller. Por outra banda, aínda que todas as mulleres sufren a discriminación polo mero feito de ser mulleres,
obviamente as mulleres máis pobres, as de clase traballadora, sufren pois unha dupla discriminación, porque teñen que enfrontarse non só á propia exclusión do patriarcado, sino tamén a propia exclusión da súa clase como traballadoras, non? E a dificultade de acceso a eses fins económicos. Por lo tanto, se dificulta tamén a súa emancipación como muller, porque obviamente se é máis difícil que podas ter un traballo, vivir do teu traballo, sair da túa casa, lóxicamente tamén condiciona o exercicio dos teus dereitos como individuais, como muller. E, polo tanto, obviamente, eu creo que é unha unión indivisible, independentemente de que a aparición dun sexa máis antiga que a do outro. Acabas de falar dun concepto que a mí pareceme bastante interesante, que é a división sexual do traballo. Pareceme interesante enmarcando isto no concepto da visibilidade da muller e do espacio público e do espacio privado. Entón, gustaríame que comentases un pouco a relevancia, non? que ten isto no sistema. Bueno, como non descubrimos nada, xa sabemos todas, o espacio privado estivo sempre máis reservado á muller, ás tarefas vinculadas ao cuidado, ás tarefas vinculadas ao fogar, á manutención da propia familia, á economía doméstica, e o espacio público vinculado á toma de decisións, vinculado á vida externa fora do fogar, está sempre máis reservada, ou estivo sempre máis reservada ao home. Precisamente ese traballo de cuidados, esa crianza non remunerada, ou mesmo o traballo reproductivo e o cuidado do fogar, pois sirve tamén, ten relación isto co que falábamos antes, ao propio sistema capitalista, porque é gratuito e revaloriza o propio traballo que se fai fora, é dicir, ese traballo é gratis, non necesitamos pagar máis pola forza de traballo nos empregos, e polo tanto, ao final, ven perfectamente o propio capitalismo para acentuarse nas propias diferencias do sistema, non? Ademais desto, obviamente, pois existen na teoría feminista, e xa sabemos todas e todos, algo que se chama pois tamén o teito de cristal e o teito de cemento, a dificultade que teñen as mulleres para acceder a escalafóns máis públicos, incluso cando xa accederon aos seus postos de traballo, e obviamente pois ten relación tamén con esa división, eses roles que otorgan a muller o traballo como máis interno á esfera máis privada. Incluso cando conseguimos acceder, porque obviamente, ainda con todas as dificultades, as mulleres durante os anos foron accedendo ao mercado laboral, incluso dentro dos seus propios traballos hai dificultade para acceder aos lugares onde se toman as decisións, e iso tamén ten que ver con esa división sexual do traballo e esa división entre público ou privado. Ou mesmo, é bastante habitual que as mulleres sigan ocupando na esfera laboral os ámbitos que teñen que ver co traballo de cuidados. Hai moitas máis mulleres na sanidade, eu son sanitaria, hai moitas máis mulleres na educación, moitas máis mulleres nos cuidados das persoas dependentes, e digamos que moitas menos mulleres, aínda que é certo que se foron incorporando co paso dos anos en ámbitos un pouco máis industriais, ou en ámbitos un pouco, pois digamos, máis do mundo da enxeñería, da informática, no mundo dos traballos físicos, é dicir, as mulleres están, de alguna maneira, incluso a nivel laboral, tamén seguimos sufrindo entre comillas, porque hai algunhas que obviamente temos vocación profesional, pero a veces tamén hai dificultades sociais pois para acceder a eses outros postos de traballo que poderían exercer as mulleres, e ten relación coa mesma división sexual do traballo.